y abrir frente. Izquierda se te corta muy pronto, tope fondo, tras izquierda de fondo, 12-80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. A resolución ao Campeonato Xunta de Galicia de Rallys vaise demorar ata a última cita da tempada, o Rally San Froilán. E é que Víctor Senra sumou o seu segundo abandono do ano no Rally Comarca do Carballiño. Nada máis comenzar a xornada do sábado e por problemas na transmisión do seu Hyundai World Rally Car. Carreiro libre para que Alberto Meira e Lino Martínez sumasen unha victoria que aperta un pouco máis as cousas para Lugo. As matemáticas seguen estando do lado do seu rival, pero todo pode pasar. E nada, a seguir na nosa liña da tempada e nada, moi contentos, dalle as gracias a todo o equipo polo gran traballo, a todos os patrocinadores e ademais rivais. Carreira decidida en primeira posición, o interesante volvía a estar no resto de postos de podio, no que tras recuperarse dunha penalización no primeiro tramo do sábado, Javier Ramos subía ata eses lugares co Hyundai i20 Rally 2. Abel Pampillón ou Rodrigo Caixas roldaban tamén a cabeza, pero por distintos motivos ambos se afastaban os mandos dos seus Mitsubishis. Así as cousas, os R2 de Manuel Souto e David Rivas mostrábanse rapidísimos e metíanse na loita polo podio. Souto chegou a gañarlle a partida ao Rally 2 de Ramos, pero a última sección, na que os pequenos bólidos collían a choiva, foi decisiva e as posicións volvían ao principio. Ramos segundo clasificado, Souto terceiro, completando, alén diso, un póker de resultados, con victorias na Top 10C e na Challenge R2 Staroil. Pois ao final foi moi ben, non? Nos, bueno, pois a principio desta semana ao mellor pois ainda vimos a posibilidade ao mellor de non vir a participar porque, bueno, o copiloto que levo sempre, Aller Moure, bueno, pois por un tema personal e demais, por vir, cambiei de copiloto, de última hora, pois o jueves falei con Francis a primeira hora e nada. Sinceramente, se non cambiara o tempo iba por todo, intentaba conservar, pero sabía que os 4x4 mollao que me iban recortar, e por iso tirei todo o que puiden, pero non puide ser. Os pequenos ao poder, Pablo Sánchez e Rubén Tourón lograban completar o top 5 desta proba e os irmáns Iván e Diego Vázquez levaban unha Clio Trophy Galicia disputadísima, en a que Guillermo Martínez volvía a quedarse con menos beizos ao completar os dous últimos tramos sen grella de faros. Lugo tamén sentenciará esta copa. El problema es que se nos apagó el coche tanto en el tramo en el primero como en el segundo y perdimos bastante ventaja que seguro que nos ayudaba a tener el día más tranquilo. Y gracias a Castroleiño que nos cedió su coche, como pues por desgracia para él tuvo que abandonar por culpa de los pinchazos, pues gracias a él y a la asistencia pudimos pues eso, arreglar y que el coche fuera todo perfecto y nada, y los tramos de ahora, el último pese a que nunca se acababa. Mesma situación que se vive na Top 10B, onde a picada de Abel Pampillón, cando rodaban postos de podio, afundía na clasificación e permitía que os irmáns Iglesias, aínda con problemas, lograsen a victoria nesta copa, apurando de novo as súas posibilidades de conseguir o título na última cita do ano. A nós este rally non foi bo, non empezamos ben. Fallou o noso coche por varios motivos, tuvemos problemas. El tuvo un problema máis grande que pinchou e perdeu moito tempo. Entonces, pois, gracias a eso, pois, saleu este resultado. Pero pola mañá non contábamos este resultado ni locos. Na Pirelli AMF, o abandono de Juan Carlos Pampillón permitía que agora sí, matemáticamente, Carlos Conde e Pablo González levasen o título neste 2025. A carreira foi cousa de Alexis Vieitez e Antía García, pechando así a súa tempada de rallies cun bo resultado. Veníamos sinceramente con otro planteamiento aquí. Y era, bueno, pues en parte meternos ahí en el medio e intentar ayudar un poco a nuestro amigo Pampi, aunque aún así me alegro un montón por Conde porque al final pues hicieron una temporada buena, regular y pues también lo merecen sin duda. Con Miguel Galloso acosado polas picadas, Elliot Gómez e Roy Rodríguez protagonizaron un final de carreira de infarto na Sandero Eco Cup.
Decisivo foi o último tramo e no que por fin Elliot e o veterano Moncho Seoane apuntábanse a unha importantísima vitoria. 4 pinchazos, no momento de decidir a vitoria estábamos a 0,8 de Roy, que fixe un carrerón. 0,8 antes da Moeiro empezou a diluviar e dixen ou vai desta ou non vai, porque xa xa moitos anos, 4 anos desde a beca FGA Carcross, logo un ano debutando por solo, 2 anos da Criterium e nunca chegaba. Chegar así nestas condicións, pois a verdade que mola. O título xa decidido, o volante FGA abriu as portas a novos gañadores, neste caso, un ataque final baixo a choiva permitían a Roberto Suárez e a Cristian García apuntarse esta vitoria. Podíamos intentar conseguir a primeira vitoria no volante, xa que creo que por unha parte merecíamola, sempre segundos, terceiros, segundos, aí loitando. Pero bueno, a verdad que corremos todo o que pudamos durante o día en seco. A verdad que o ritmo de Samuel era complicado de seguir, creo que o chaval ten un nivelazo. E bueno, nos dounos a vida agua, a verdad. O mesmo que David Torres e Manuel José Bouzón na Criterium. Pinchamos por la tarde y parecía que iba a pasar un poco lo de Pontevedra, que se nos iba a escapar ahí, luego llegaba la noche, se complicó todo con la climatología y la verdad que corrimos más de lo que deberíamos, sobre todo estos 2 últimos tramos. Ainda queda pescado por cortar, o San Froilán vai ser máis que interesante. Izquierda 7 menos corta y a brevemente. Izquierda 7 corta muy pronto. Para tope fondo. Tras izquierda 7 fondo con 80 y 70 vistos. Izquierda 10 y 70 vistos. Vámonos.